A Illa de Arousa está somerxida na Semana do Orgullo Marecón, unha nova iniciativa do Concello xunto coa Asociación Polari que busca fomentar entre a veciñanza a igualdade e o respeto a todas as persoas. Dentro da súa programación se atopa a actividade Ti Contas, que se celebrou este xoves nas casas modernistas e na que os máis pequenos puideron coñecer a importancia de xestionar as súas emocións. Falar sobre o desarrollo das emocións, creemos moi importante que para entender como non desplazar a unha persoa, debemos empezar desde a base cero, que sería que todos poidamos gestionar as nosas emocións e de algún modo, conocéndonos a nós mesmos, podemos respetar o que temos ao lado. Na actividade participaron alrededor de 80 nenos e nenas. O obxectivo de Polari é que os máis pequenos coñezan a importancia da educación emocional. Que se divirtan e que se queden con un pouco de conciencia en canto eso, que sepan diferenciar en que alegría, que a tristeza, como non desplazar, como gestionar cando se sinten mal, cando se sinten ben e sobre todo que poidan falar e encontren a persona que un compañeiro e que con el sintan a confianza de poder falar tranquilamente. E para conseguir estes obxectivos, os nenos gozaron dunha xornada con charlas, contacontos, pintura e música. Bueno, se dou unha charla sobre as emocións e habrá un par de actividades donde eles van a poder demostrar como canalizan eles a emoción que están sentindo, mediante música, mediante pintura. Pola tarde foi a quenda dos máis maiores, que compartiron unha mesa redonda con Matías da Porta. O bailarín compartiu a súa experiencia cos asistentes e debatiron sobre como se trata a arte e as obras do sector LGTBI que máis no sector cultural.